Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda e tamén por internet, se así o queren, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe, último día do mes de setembro, martes día 30, imos a falarlles pois de o que haberá, por exemplo, a fin de semana con Cerceda Tapea. Falaremos de sábados de baile, que tamén serán este próximo sábado, e tamén da actualidade do polígono do Acevedo e arredores e creación e ampliación da empresa. Escoitaremos o que nos decía sobre isto o alcalde de Cerceda. Falaremos da renovación do DNI, que será a próxima semana en Cerceda, e tamén de as axudas municipais para a escolarización. Están agora en plazo para poder xustificalas. Falamos do Bos Días Cole, do programa de conciliación, que siguen podendo sumarse aqueles que queiran, e tamén de que o Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores nesta nova temporada. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar tamén no mes que ven aquí en Cerceda, e tamén en outubro se van a organizar unhas xornadas de micoloxía por parte do Concello. Por último, tempo, as previsións para mañán son de que seguimos con tempo anticiclónico, temperaturas máis que agradables con suba das mismas. Como decíamos ao principio, o Concello organiza en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías unhas xornadas de degustación de tapas que van a ser os días venres, sábado e domingo próximos. Venres 3, sábado 4 e domingo 5 xa do próximo mes de outubro, que comeza mañá. Hai máis de 10 locais participantes e lembren que comenzará xa o venres de 7 da tarde a 10 da noite, xa se poden degustar tapas de 7 da tarde a 10 da noite. O sábado será pola mañán dende as 12 ata as 3 o mediodía e despois pola tarde o sábado de 7 a 10. O domingo será só o mediodía, de 12 a 3. Hai varios locais que presentan as súas tapas singulares e máis que apetitosas. O custo por tapa é de 2 euros. Os locais participantes son a Taberna, a Estación, o Estanco, o Parque, o Tío Pepe, a Tella, Golán, Morriña, o Panadeiro, Bar Rolando e Bar Pallas. As persoas interesadas en participar, ademais de degustar as exquisitas tapas, poderán tamén obter premios a través dos rascas con premios sorpresa, como tamén participar nun sorteo no cal se pode entrar presentando un cartón selado en 3 dos locais participantes. O sorteo levarase a cabo ao longo da semana seguinte do evento e se vai a publicar a través das redes sociais e da radiotelevisión municipal, facendo entrega ás persoas premiadas o venres 10 de outubro ás 8 da tarde no Salón de Plenos dos premios correspondentes. Poden encontrar xa no cartel as diferentes tapas e locais que se ofrecen. Entre elas, podemos decirles que hai tapas de tacos de carrilleiras, raxo con salsa de queixo, cachopín de rubia galega, bacallao con patacas o sal, arroz con albóndigas, pulpo a feira con puré, aliñas de polo o Perú, tostas de rixóns con queixo, pambao con perdiz en escabeche, picetas con crocante ou tosta de centola, entre outras. Aínda hai máis. Isto será esta próxima fin de semana. Novedade, Cerceda Tapea, que esperan que ademais sexa xa algo que se celebre nos sucesivos anos. Máis temas. Agora falamosles de sábados de baile. Este mes de outubro, que comeza xa mañán, empezan tamén a actividade de sábados de baile de envellecemento activo. Se celebran os sábados dende as 7 da tarde ás 10 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho. Este sábado que ven comeza unha nova edición. Será este sábado 4 de outubro co dúo Marineda. Dende as 7 da tarde a 10 da noite, ali, no edificio do Museo do Moucho, no local social, poden disfrutar de unha nova edición de sábados de baile que terá continuidade o día 18 de outubro co dúo Mar da Vila,
O mes de novembro tamén hai dous, o día 8 e o día 22, ambos os dous sábados, e no mes de decembro tamén hai dous edicións, o día 9 e tamén o sábado 20 de decembro. Falamos agora da actualidade do polígono industrial do Acevedo, que sigue crecendo e incluso ampliando en canto a algunhas das súas empresas. O polígono industrial do Acevedo en Cerceda ten movementos importantes na actualidade, ca reubicación e ampliación de Momega, a ampliación de Malasa ou, por exemplo, preto de ali tamén está a nova planta de residuos textiles que vai a montar Sogama. Desto, da ampliación do polígono e do que reporta económicamente para o Concello e tamén en postos de traballo, falamos co alcalde Juan Manuel Rodríguez. Das ampliacións de actividade que está vivindo, cunha nova ubicación dunha planta de Ponte Callobre e tamén do grupo matriz de Monmega, pois tamén, lóxicamente, xera un retorno fiscal, ten que haber emprego, que sempre temos dito, desenvolvemento económico e sostenibilidade, e tamén esa ampliación de Malasa, que é unha empresa con un papel estructural á hora de aportar unhas cifras de emprego moi relevantes no noso Concello. De feito, a nivel de emprego directo, é a empresa que máis emprega no noso Concello, incluso máis que a propia Sogama. E con respecto a Sogama, está a planta téxtil, que vai ser obxecto de licencia por parte do Concello de Cerceda, seguramente no contexto de 2 semanas, aproximadamente. Unha planta téxtil da que xa temos falado en moitas ocasións, na que estivemos na presentación tanto co presidente de Sogama como tamén co presidente da Xunta de Galicia, cunha execución material por enriba dos 10 millóns de euros, que iso, lóxicamente, conleva unha tasa e un inicio, se ben, seguramente, pois se lle benefique parte del polo tema de que vai a ser unha fonte de emprego para persoas con diversidade funcional, pero iso tamén foi obxecto da negociación do convenio, non? O convenio que por primeira vez volve a aumentar de cifra ano tras ano. Os convenios con Sogama do Concello de Cerceda, como lóxicamente os anos van pasando, o shock xa non era tal con respecto á recepción do lixo, foran decrecendo todos os cursos, todos os exercicios, ata chegar aproximadamente a pouco máis de 600.000 euros, agora mesmo xa conseguimos que ano a ano se vai incrementando 625.000, 650.000 no ano seguinte, 675.000, 700.000, o cal é unha inversión no sentido de que cambia a tendencia, é algo polo que houbo que pelear, e que houbo que xustificar, e que houbo que argumentar, non? Nós a favor de que ese tipo de actividades que xeran tanto emprego, tanta riqueza, permanezan en Cerceda, toda a disposición a colaborar, pero sempre coas mans libres reclamando que é noso, como non pode ser de outra maneira. Toda esa parte, todo ese desenvolvemento, se o mezclo á hora de falar da economía do Concello, se o mezclo á hora de falar de subvencións, tamén é porque fainos menos dependentes das axudas de outras administracións e fainos capaces de acometer actuacións con fondos propios, como moitas que se veñen producindo nos últimos tempos e que foron aprobadas e que se están executando ademais. Vamos a outro tema, a renovación do DNI, do Documento Nacional de Identidade, que poden facelo vostedes en Cerceda. O xoves, día 9 de outubro da próxima semana, virá a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional, que se encarga de realizar a renovación do DNI no noso Concello e tamén, se o precisan, do pasaporte. Para elo teñen que pedir cita na Policía Local de Cerceda, na planta baixa do Concello. Ali, polas mañáns, poden pedir cita para renovar o DNI en Cerceda. Lembren que van a estar, ou se pode renovar o DNI, o xoves día 9 de outubro. A Policía Local xa lle indicará a hora que lle corresponde e tamén que documentos precisan traer para facer esta, ou que requisitos ten para facer a renovación do DNI. E tamén, a modo informativo, voltarán a estar en Cerceda para facer este trámite o día 3 de decembro. Estamos agora en plazo para xustificar as axudas que o Concello otorga para a escolarización, para este curso escolar, para material escolar, libros de texto e vestuario básico. Son unhas axudas municipais que xa se convocaron, xa foron concedidas e agora todos aqueles as que lle foron otorgadas, son ao redor de 150 persoas, teñen agora que xustificalas para poder cobrar
estas axudas. O plazo para xustificalas remata o próximo día 13 de outubro. Teñen que presentalo no Rexistro Xeral do Concello na planta baixa, as facturas, ou se queren a través da sede electrónica www.cerceda.org. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. E recordamosles que tamén o Concello dispón de un programa de conciliación para a vida familiar e laboral co comenzo do curso, tamén comezou a funcionar. Se trata do Vos Días Cole, donde entre o Colexio de Cerceda e da Silva, que este ano se incorpora, son prácticamente 50 nenos os que están utilizando este servicio. Van aos centros escolares antes do horario lectivo para facer actividades con monitores ou incluso tamén almorzar se o precisan. No Colexio Cruce comeza de 7:30 da mañán ata as 9:30 e no Colexio da Silva de 7:30 a 8:45, que é cando comenzan as clases. Se se quere ter máis información sobre estes servizos, que poden ser mensuais, semanais ou de xeito esporádico, poden chamar os teléfonos de servicios sociais, o 981 68 60 68, ou achegarse á terceira planta do Concello, na terceira planta do Concello, onde están as oficinas de servicios sociais. E tamén o Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso, desenvolveránse actividades como talleres de memoria, xinesia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros, os xa tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como Antroido, Nadal e diferentes excursións culturais. Moitas destas actividades para estas persoas maiores que se van a facer e se levan facendo, como é en forma corpo e mente, que se celebran nas diferentes sedes, locais sociais que hai espallados polo Concello, xa se levan facendo en Meirama, en Queixas, en Xesteda ou na Silva, pois esas van a comenzar xa neste mes de outubro. Serán igual que o horario que mantiñan no ano pasado. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecendo a súa vida social e tamén fortalecendo a súa autonomía. O Concello aposta por esta liña de estrategia integral que combina o exercicio físico, a promoción de hábitos saudables, a atención á saúde mental e a participación social. A Concelleira de Benestar Social, Catrina Queijo, destaca tamén a importancia neste tipo de iniciativas, afirmando que queren que os veciños, especialmente os maiores de Cerceda, pois teñan unha vida activa, acompañada e leven adiante aprendizaxe, relacións sociais e benestar no noso Concello. Mais temas, a ITV de maquinaria agrícola, porque se vostede está pendente de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, ben sexa, lembren, calquera delas, das que se incluyen e que teñen que pasar revisión, pois que sepan que a empresa Supervisión e Control que se encarga da ITV de maquinaria agrícola vai a estar cunha unidade móvil en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, e van a estar dende o día 9 ata o día 21 do mes de outubro, do 9 ao 21 de outubro. Estarán pola mañán de 9 a 1:30, pola tarde de 3:15 a 6, excepto, por exemplo, o día 10, que só estarán pola mañán, ou o día 17, que tamén só estarán pola mañán. Si queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. E tamén o Concello organiza unha xornada de micoloxía. A medida que se vai achegando o tempo das setas, dos cogumelos, o Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no mes de outubro, é dicir, no mes que ven, concretamente será o sábado 25 de outubro, cando se celebre esta xornada de micoloxía. Para poder inscribirse teñen que facelo a partir do luns que ven, día 6. A partir do luns que ven día 6, abre o plazo para poder inscribirse. Teñen que anotarse a través de un formulario que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org.
E rematamos co tempo. Para mañán comeza o mes de outubro, día 1 de outubro, e en Galicia vai a comenzar tamén coa influencia anticiclónica. Polo tanto, mañán o ceo vai a estar igual que hoxe, despexado, con presencia de algunhas nubes de tipo alto que non impedirán o paso do sol. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, serán frescas pola tarde e noite, mentras que as máximas terán lixeiros ascensos, serán máis que agradables. O vento sopra frouxo de compoñente leste, moderado no litoral norte, en réximen de brisas, canto máis ao sur de Galicia. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión está Manuel Iris, en a redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.